A terceira vaga de contaxios e as restriccións impostas para enfrontarse a ela deixan o sector turístico prácticamente pechado. A hostalería non pode abrir as súas portas e os hotéis mantéñenas pechadas dado a falta de visitantes. Dende o sector dan por perdida a Semana Santa. Sendo realistas, damos por perdida a Semana Santa no sentido de que cando acabe este cierre, nun principio este cierre que temos ahora mismo, estamos a mediados, prácticamente a semana que ven, a mediados de febreiro, vemos que os casos non, a pesar de estar a hostelería cerrado, os casos non baixan, entendemos que ao final, se nos alargan outro cierre máis de 2 semanas, prácticamente xa nos poñemos en riba de Semana Santa e unha Semana Santa que vai ser perdida. Os establecementos estarán preparados para traballar en caso de que a situación mellore, pero piden ás administracións axudas para soportar o peche. Nós sempre hemos posto por diante de todo o que é o tema sanitario, o que é a vida das persoas, pero tamén entendemos que o sector está nunha situación moi complicada e, polo tanto, nós o que queremos é traballar. Se non podemos traballar, estamos cerrados, o que nos terán que dar axudas para manternos mentras tanto. O obxectivo do sector turístico pasa por salvar a campaña de verán. Non podemos perder o verán, entonces nos esperamos que no verán podemos traballar, todo vai a depender das vacunas ahora mismo, os establecementos están preparados, cumpren os protocolos, o que pasa que vai a ser moi importante que haya un porcentaxe moi alto da población que estea vacunada para que haya mobilidade e que a xente se poda desplazar. A pesar do retraso da vacinación, dende o sector tamén advirten que xa demostraron o ano pasado a seguridade dos seus establecementos. Fomos capaces de demostrar que se podía traballar e, de feito, no verán tuvemos, dentro da situación que temos, ao final acabamos un 54% de ocupación media, que non era o que esperábamos, nin o que o que sería nun ano normal, pero si fomos capaces de traballar e demostramos que se pode traballar. A liberdade de mobilidade é vital para o sector, xa que a maioría dos seus visitantes proveñen do territorio nacional. Dende o CETS piden á poboación responsabilidade individual para frear o virus canto antes e reactivar a economía co regreso do sector hostaleiro.